Punto número 10, non? Proposición do Grupo Municipal do PSdeG-PSOE relacionada co estado dos vestiarios do campo de fútbol de Ponte Sampaio. Señor secretario, leo o dictamen da comisión. Douche. A Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural ditaminou favorablemente a presente proposición cos únicos votos en contra dos representantes do Grupo Municipal do BNG. Moitas grazas, señor secretario. Señor Fernández González, ten a palabra. Bueno, gracias de novo, señor alcalde. Bueno, a verdade é que é un pouco deprimente que un asunto como este teña que vir hoxe a pleno, polo que indica de incapacidade da xestión do goberno e do señor alcalde. Incapacidade nunha doble dirección. Primeiro, porque ten vostede remitido unha solicitude ao Servicio de Costas para dotar de erva sintética o campo de Ponte Sampaio e se esquecen dos vestiarios. E incapacidade porque, unha vez detectado o erro e presentada unha moción polo Grupo Socialista, vostedes se empecinan en que veña a pleno en levarlle a contraria a lóxica, non? Porque non só son incapaces de reconocer un erro, senón que profundizan nel. O problema no fondo non son os vestuarios, señor alcalde, o problema é vostede, é o seu goberno. Están vostedes instalados nunha deriva que non só trae prexuicios, señor Lores, sino que o que está conseguindo é que neste mandato haxa dúas Pontevedras. Unha, as das fotos, dos premios, que está moi ben, e outra, máis oscura, máis alonxada, que non está no centro dos focos, chámese Mollabao, chámese Verducido, chámese Ponte Sampaio, que non ten nada que ver coas fotos dos premios. E sería moi interesante que cando veñan ilustres visitantes a Pontevedra a visitar esta cidade, que queren coñecer a cidade real, ademais de darse unha volta por a rúa Benito Corval, pois os debe vostede dar unha volta por os vestiarios de Ponte Sampaio. E lles explique, ademais, lles diga que os socialistas instamos a que se arranxasen os vestuarios, pero vostedes non o consideraron prioritario. Os terrenos son de dominio público marítimo terrestre, iso xa o sabemos, e xa sabemos que se leva tempo intentando a súa desafectación. Conseguiuse a do colexio, pero esta se resiste. E ben que podería o Partido Popular botar unha man tamén nesa historia e non estar criticando todo o que fan os demais. Pero o caso é que os terrenos son de dominio público marítimo terrestre. Vostedes decidiron pedir unha autorización para actuar sobre o terreno de xogo e nos parece perfecto, nos parece ben. Non nos gusta moito o seu sentido da democracia e da participación, porque o asunto non se tratou en ningún consello parroquial, basicamente porque vostedes nos consellos parroquiales só van alí donde teñen amigos, pero no fondo nos parece ben. Nos parece ben que se fagan cousas en Ponte Sampaio. Pero o certo é que no proxecto que vostedes presentaron ao Servicio de Costas esqueceron incluir o arranxo dos vestuarios, alo menos un arranxo provisional que solventase os graves problemas con que se atopan para utilizalos. E o certo é que é un olvido difícil de explicar, non? Ou sí. É un olvido porque as cousas se improvisan. E se espera a última hora, e se lles mete presa aos funcionarios e non se supervisa. O importante para vostedes non é adecentar o campo. O importante é vender a noticia media docena de veces. Viven nunha permanente estrategia vostedes de corte electoral e definen as prioridades según lle dean votos ou non. E así non se goberna ben. Así non se goberna ben e así o barco no que vamos todos vai contra as pedras, señor Lores. Este é un asunto fácil de arranxar, non ten ningún problema. Eu só podo entendelo ese empecinamiento dende o fondo da súa soberbia, ese pecado capital que vostede di que non ten, non? Pero o normal, nun goberno normal, sería que se asumise o plantexamento que se fai na moción e este asunto se estivera xa presentando no Servicio de Costas un anexo para solventar este problema sin ter que vir hoxe aquí ao pleno a facer esta intervención. E estes pequenos detalles son os que van marcando os declives, señor Lores. Ao mellor vostede non se dá conta, pero estes pequenos detalles, que poden parecerlle vostede un pequeno detalle, son os que van marcando os declives. Nós esperamos que impere a cordura e que o tema se arregle con un cambio de actitude pola súa banda. Nada máis, moitas gracias. Señor Fernández González, señora Beigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Ah, perdón. Señora Rey, ten a palabra pedida antes. Grazas. O que esta moción ven a decir é que hai unha necesidade que hai que resolvela. Aos nenos e ás nenas que a sofren dalles igual de quen sexa a competencia, o que precisan e piden son uns vestuarios dignos. Por tanto, é urxente e se se pode elaborar ese proxecto de actuación, que se faga. E se non, por que non se instalan uns vestuarios provisionais cunhas medidas de saúde e de hixiene mínimas? Os rapaces o merecen. Pois resolvamos, que ao final é o único que importa. Moitas grazas, señora Rey. Señor Abeigón. Señora Carmen Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Se como nos comunicaron na comisión, as obras deben realizarse no verán para respetar os equipos que están entrenando ali neste momento, será preciso empezar xa cos trámites o máis axiña posible, para que, chegado o momento do comenzo das obras, estén todos os permisos necesarios. Entendemos a urxencia de que se resolvan as deficiencias e que se acondicionen os vestiarios deste campo de fútbol, do cal existe un proxecto, pero sen contar cos vestiarios nesta parte das instalacións. Isto amosa un nulo interese do equipo do goberno de mantemento do público. O desleixo é evidente e palpable, o están padecendo todas as persoas que acoden a este campo. Máximo, tendo en conta que se intenta vender por parte do equipo de goberno que esta é unha cidade amable coas persoas para vivir, pero non para usar uns vestiarios dun campo de fútbol. Naturalmente, nos imos a votar a favor desta proposta. Moitas grazas. Señora Moreira, señora Beigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Quiero aprovechar mi turno. Ai, perdón, señora Beigón, non era. Gracias, señor alcalde. Non acabei. Non aproveite usted o seu turno para soltarnos outro rollito desos, eh? Faga o favor, porque de verdad que temos unha paciencia grande, eh? Porque de 5 minutos que dura a moción, pois 14 son de unas historias para non dormir, de oiga, mire usted, faga o favor de aterse ao punto, faga o favor. Bueno, eu teño o deber de dirixir os debates, vale? E, polo tanto, lle pido amablemente ao señor Abeigón que non nos conte historias para non dormir, que fale directamente do tema que estamos falando. Por respeto a todos que estamos aquí e ao público que está escoitando. Vale? Es que, claro, unha cousa pode ser, bueno, algo é, en fin, pero non todo, eh? O 70% soltarnos un rollo e logo depois vai a falar do tema 3 minutos. Por favor. Non é serio eso, eh? Señor, déalle outra vez que se volveu a borrar. Moitas gracias. Ten a palabra, señora. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver. Yo creo que tengo el suficiente juicio para saber lo que tengo que decir y cuándo lo tengo que decir. Y con lo cual todas mis intervenciones se ajustan al tiempo del reglamento del Pleno, que le dije en su día que usted lo desconoce. Entonces, le ruego que sea respetuoso conmigo y ahora quiero aprovechar mi turno de intervención para dirigirme al señor don Luis Rey, al que pocas veces le voy a hablar de forma tan seria. Usted, señor Rey, si tiene constancia de lo que nos acaba de acusar, vaya a un juzgado y denúncielo. Si no, le ruego que lo retire y pida perdón y que por favor pida perdón. Yo normalmente suelo hablar en un tono más distendido, propio de un concejal que lo que persigue es resolver problemas y no insultar ni faltar el respeto a nadie. Y en este caso, repito, probablemente me parece de tal calado esta moción que probablemente, ya anticipo, señor alcalde, que agote mi tiempo de intervención. Señor Fernández Don Agustín, entre moción y moción he consultado el pobre, anticuado y deficitario censo de instalaciones deportivas del Concello de Pontevedra, donde no aparece por ningún lado las pistas de tenis a las que usted hace referencia. Quizás usted, cuando fue concejal de deportes, era su intención actualizarlo, pero no lo ha hecho. Yo es que tengo este defecto de consultar y de guiarme por los documentos oficiales. Mire, analizadas y leídas detenidamente las mociones que usted presenta, creo que usted, cuando viene al Pleno con algún asunto de materia deportiva, usted viene a fastidiar. Sí, usted viene a fastidiar. Es más, yo creo que usted se hace una pregunta de a ver cómo puedo fastidiar más un concejal de deportes que no hizo nada durante 4 años cobrando una dedicación exclusiva. Y la respuesta, pues, sería pasarme a la oposición, seguir cobrando desde allí la exclusiva y reclamar lo que tenía que haber hecho cuando era concejal de gobierno. Pero incluso en este proceso de meditación ha logrado algo todavía que fastidia más concretamente a los vecinos y a los concejales de esta corporación, que es presentar una moción para erigirse el salvador del deporte en la parroquia de Ponte Sampaio, o lo que es lo mismo, el Robin Hood del fútbol de Ponte Sampaio. Usted fue 1.460 días concejal de deportes, tuvo 1.460 oportunidades para resolver el serio problema de los vestuarios de campo de fútbol de Ponte Sampaio. Y viene ahora aquí instando al Gobierno para que elabore con carácter de urgencia un proyecto de adaptación sobre los vestuarios del campo de fútbol de Ponte Sampaio con el objetivo de proceder a su rehabilitación, algo que hasta hace poco más de un año podía usted solucionar con una sencilla y simple llamada de teléfono. Al leer su moción, lo primero que me llama la atención es que usted la confecciona porque se ha enterado por la prensa del deficiente estado de los vestuarios. Concretamente dice: tras observar na prensa as queixas dos membros da escola de fútbol. Tuvo que enterarse por la prensa, como si usted esto le resultase novedoso. Dos párrafos más abajo dice, textualmente: basten como exemplo as fotos que se adxuntan. Aquí las fotos no aparecen por ningún lado. Y eso que podía ser un documento gráfico que podían ilustrar la precariedad en la que se encuentran los vestuarios. Es más, en la Comisión de Bienestar nos recuerdan que no adjuntan las fotos, se comprometen a facilitarlas y hasta ahora estamos esperando a que nos las den. Mire, le voy a describir brevemente el contenido de las fotos, cuyo álbum se podía titular "Los vestuarios del campo de Ponte Sampaio, un homenaje a la palabra penuria". Paredes con humedades por todas partes y agrietadas con peligro de desplome. Agujeros en el baño por los que se suelen colar las ratas que, a decir verdad, y visto lo visto, no pasan porque hace frío. Lo que sí hemos visto son las zonas de acceso de todos los roedores que están a la vista. Lo que merece un capítulo aparte son los inodoros. Estos ya son un ejemplo de diseño. Lo primero que se encuentra el visitante es la dificultad de determinar el color de los sanitarios. En los mismos hay bacterias para las bacterias. Lógicamente, impera el minimalismo, no tienen asiento, no tienen tapa, y hubo un pequeño detalle que luego entendí, que es que ni siquiera tienen portarrollos ni escobilla. Para la luz hay que encender el móvil. En definitiva, un lugar lóbrego, sucio y, desde luego, insalubre. Ni qué decir tiene aquí la ausencia de puertas en el inodoro. Es la primera vez que veo unos vestuarios en una instalación deportiva donde los váteres no tienen puerta. Es algo realmente lamentable. Ahora que hay un brote de gastroenteritis, señor Fernández Don Agustín, yo no me quiero imaginar si usted le entra un apretón y se va a los baños que tenemos aquí abajo. Imagíneselo sin puertas e imagínese uno de nosotros yendo a orinar, qué imagen o qué escena se podría dar. Y esta falta de intimidad es la que sufren y la que padecen a diario más de 110 niños de entre 3 y 14 años de la Escuela Juvenil de Fútbol del Verdugo y todos los jugadores mayores y los del Club de Veteranos de la Unión Sampaio. Y nosotros, don Agustín, no somos más que ningún vecino de Ponte Sampaio. Mire, no hay en toda Pontevedra una caseta o vestuario de obra que esté peor que el vestuario de Ponte Sampaio. Ninguno. Y hasta aquí podíamos considerar la primera parte de la moción, pero ahora vamos a hablar de la moción que presentó en su día, en el 2013, una compañera de este grupo municipal, doña Eloísa Nogueira. Usted, en su réplica, contesta así: "Hai temas que deberían tratarse con e consensuarse con toda a parroquia e tamén con todas as forzas políticas. Yo no sé qué entiende usted por el concepto de parroquia. Dos personas, tres personas, desde luego, nuestro portavoz, mi compañero José Luis Martín y yo nos hemos reunido con los clubs de fútbol, nos hemos reunido con la Asociación de Vecinos de Héroes de Ponte Sampaio, hemos asistido in situ con la jefa territorial de Costas, perdón, y llevamos 4 años perdidos, señor Fernández, por la desidia del gobierno local del cual usted formó parte. Y repito, los problemas de estos vecinos podían haber tenido solución desde el año 2013. Esto fue unas declaraciones que hizo el señor Moreira por una moción que presentó, que es la que acabo de citarle, de nuestra compañera Luisa Nogueira, al bipartito para que se iniciaran los trámites de desafectación del recinto deportivo y también de la plaza de Asunqueira, moción que fue rechazada por los nacionalistas, por el Bloque y por ustedes. Hace 4 años el Bloque decía que el campo de fútbol en su actual localización no podía estar. Ahora dice que sí. De hecho, está que en la comisión intentaron, sin éxito, convencer a su compañera y afortunadamente no aceptó, porque si hubiera sido así estaríamos otra temporada más donde niños, adultos y mayores, porque repito, juegan veteranos, se estarían cambiando en unas instalaciones, repito, tercermundistas. El gobierno del señor Lores, cuando solicite la desafectación, que ya la solicitó, pero que la vuelva a hacer, se va a dar cuenta que de forma provisional va a contar con el permiso para poder acometer esa reforma y nosotros vamos a votar a favor de la moción y le pedimos también a los demás grupos que lo hagan, en este caso al Bloque, porque por la moción sabemos que ha salido a favor. Aunque sabemos que en la comisión el Bloque ha votado en contra, el Bloque no quiere que los vecinos de Ponte Sampaio y especialmente los niños se cambien en un vestuario digno. Y con lo cual vamos a votar a favor solicitando que en dicho proyecto se equipe ese vestuario con taquillas, con bancos, con colgadores, con dosificadores de jabón, con secamanos, portarrollos de papel higiénico, un espejo inastillable y mobiliario para el almacén del vestuario del árbitro. Porque entendemos que esta es una deuda que se tiene con la parroquia y los vecinos de Ponte Sampaio y porque más que una cuestión deportiva se trata de una cuestión de salubridad. También la apoyamos porque, visto lo visto, especialmente su actitud, estamos temerosos de que usted mismo, señor Fernández, la vote en contra. Muchas gracias. Moitas gracias, señora Beigón. Señor González Carballo, ten a palabra. Sí, moitas gracias. Bos días outra vez. Eu é que non sei se estamos falando da mesma cousa ou falamos de cousas diferentes. Porque, claro, o señor Fernández nos deixou todas as instalacións deportivas niqueladas, quedaron niqueladas, pero claro, era como aquelo de Superagente 86, despois de leer esta mensaxe se autodestruirá. E entón é exactamente o mismo, é dicir, estaban niqueladas, pero tiñan unha data de caducidade e quedaron feitas unha zaurda. Non? Bien. De todas maneiras, é que eu falo habitualmente coas xuntas directivas dos dous clubs que están ali, que son en concreto o Club de Fútbol Unión Sampaio e a Asociación Juvenil Deportiva Verdugo ou Verduxo, que non sei exactamente, a veces poñen dunha maneira ou a veces de outra. Ben, que en concreto, para maior abondamento, no Unión Sampaio son Juan Luis Acuña, Julio Vidal, Martín Casal, Lorena Blanco, César Casal, Enrique Comesaña e Gustavo Miñán. Esos son os da directiva da Unión Sampaio. E da Asociación Deportiva son Manuel Gómez Ponte, Francisco Javier Durán, Estela María Sandra Couso, Marcos Barreiro, Celso González e José Humberto Moreira. Sí, Estela María Sandra Couso Bará. Bien, entonces, quero dicir, tiven habitualmente reunións con eles, estuvamos falando do tema do campo, se vai encargar o proxecto, ou de feito xa está encargado o proxecto, se tramitou en Costas, está tramitado, lle pode pasar o meu compañeiro que leva patrimonio. Digamos, a solicitude, e está no propio tal, de desafectación en concreto o 22/4/2015. Hai casi 2 anos que está solicitada a desafectación en costas. E despois de 7 meses nos manda un escrito Costas de que ampliemos o ámbito, porque se referiu ao campo de fútbol, e entón dice: "No, por que non é o mercado, o torreiro da festa, a zona do nave de piragüistas, etc.?" Entón resulta que llo mandamos ampliada a solicitude. Despois, tamén, ao cabo de 2 meses máis, solicitan o compromiso e certificado do Concello. Se lle remitiu isto o 15/4/16, é dicir, hai xa 8 meses pasados, e a día de hoxe non nos consta que se publicara o anuncio para a desafectación, ou para a desafectación. Ben. E, sin embargo, en Costas, pois, non nos consta que teñan feito ningún papel, ahora que si se o van a mandar a Madrid ou non, non sei que historias, pero bueno, eso é tal. Leva peor ritmo que levou o colexio no seu día, nas dependencias de Costas. Bien, entonces, nós falamos con estas persoas, sabedoras de que non é bo facer investimentos que despois se van a tirar, entonces o que está falado coas directivas é facer labores de mantenimento e, digamos, pequenos arranxos, incluídos os vestuarios. É o que está falado con eles na última reunión, día 16 deste mes. E, en todo caso, pois o que solicitan estas dúas directivas é que se axilicen os trámites da desafectación. Por tanto, non creo que vostedes falaran, aínda que teño que reconocer que tres concelleiros do PP de Pontevedra se reuniron con tres militantes do PP de Ponte Sampaio en Ponte Sampaio para falar do campo de fútbol, a que asistiu unha persona que é directiva para abrirlle. Esa é a única cuestión. E levaban como escopeta a xefa provincial de Costas. É dicir, esa é a situación real. Pero o que realmente tiñan que facer é exixirlle que axilicen a desafectación, non. En todo caso, o único que fan é disculpar, e así as declaracións de Jacobo Moreira, que dice: "Se trabaja en la desafectación de esas parcelas, aunque no se fijó un plazo concreto". Entón, claro, a Costas se lle permite todo porque son de los nuestros e, sin embargo, pois, despois si se arrea a estopa que se queira, non? Entón, mire, en Ponte Sampaio nós vamos a facer un proxecto moito máis ambicioso do que vostedes pretenden. Pretendemos facer un campo de fútbol con vestiarios, etc., etc. Que vostedes non o queren. É máis, o autor da moción pedía que se restaran do partida de infraestructuras deportivas, que era de 2 millóns de euros, se pedía que se restaran 1.400.000 en concreto. 1 millón por un lado, no, perdona, 1 millón nunha das veces e noutra 400.000. Lo tengo aquí. Bueno, entonces, esa é a cuestión, é dicir, entonces, si, bueno, pois colla usted as súas propias enmendas, é o que quere que lle diga, non? Bueno, total que, en definitiva, o que procedería, eu non sei se o autor da moción está de acordo, é que se exixa a Xefatura de Costas que axilice os trámites da desafectación. E, por outro lado, nos consensuamos cos clubes todas as súas demandas e seguirémoslo facendo tal como fixemos até agora. E, por tanto, si eles nos piden esos labores de mantenimento nos tal, se van a facer unha vez que estén definidas perfectamente, que están os técnicos mirándoas. Por tanto, non há lugar a esta moción, o que si há lugar é a que se solicite de Costas a, digamos, a axilización de eses trámites. Non? E nada máis. Moitas grazas, señor González Carballo. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Bueno, vamos a ver. Levan vostedes gobernando en solitario 18 meses, ano e medio. Ano e medio, e é absolutamente risible vir agora aquí e buscar enemigos exteriores para xustificar a súa incompetencia. Primeiro, no mandato anterior non se recibiu, que a mí me conste, queixa algunha acerca do campo de Ponte Sampaio. Pero de verdade que me sinto apenado por vostedes que están metidos nunha trincheira sen saber que facer. Porque parecen talmente colexiales botándolle a culpa do borrón e no cuaderno o seu compañeiro de pupitre. E fano sin ruborizarse, eh? Fano vostedes sin ruborizarse. Debe ser o callo que teñen de enganar tanto. Eu nin debería contestar ese tipo de argumentos, pero, a ver, mire, a desafectación dos terreos non é competencia da Concellería de Deportes. Non é competencia da Concellería, é competencia da Concellería de Patrimonio, que curiosamente é o mesmo neste mandato que era no mandato anterior. Por lo tanto, está sentado atrás de vostede, si ten algunha cuestión, pregúntelle a él. A él lle compete a tramitación deste procedimento tal e como se fixo no colexio e tal e como vostede recoñeceu que se fixo xa no mandato pasado, ao finales do mandato pasado, exactamente o día do meu cumpleanos, o 22 de abril. E por outra banda, coñecerá vostede tamén que fai 18 meses que cambiou o goberno da Diputación e, en teoría, agora hai moitas máis posibilidades de conseguir inversións en infraestructuras das que había fai 18 meses. Unhas posibilidades que, alo menos, existen e que non existían anteriormente. Non sei se se decatou de que temos incluso nesta corporación un vicepresidente da Diputación. O mellor os cidadáns de Pontevedra non se decataron todavía, pero temos un vicepresidente da Diputación. Por lo tanto, hai moitas máis posibilidades de inversión, porque facer un campo, botar hierba sintética a un campo, costa uns cartos que non tiñamos no mandato pasado e por eso non se facían estas cousas. Aclarado isto, eu insisto en dicirlle, sin decir a verdad, non se arranxa nada. Non se arranxa nada mintindo, porque vostede pode convencer aos convencidos, tanto o portavoz do BNG como o portavoz do Partido Popular. Pero a realidade é que os nenos están entrenando nun campo en malas condicións en Ponte Sampaio e teñen que ir a facer as súas necesidades fora dos vestiarios. E a realidade, señores, señor González, é que non fai falta desafectación para actuar sobre o campo. De feito, vostedes presentaron unha solicitude e un proxecto en xaneiro deste ano. Presentaron, está aquí un proxecto básico de campo de fútbol de erva sintética en Ponte Sampaio, Pontevedra, xaneiro 2016. Bueno, perdón, do ano pasado, claro, non deste ano, do ano pasado, xaneiro de 2016, presentaron un proxecto para o cual lle dan autorización o 15 de marzo de 2016. Teñen autorización para actuar sobre o campo. O que ocurre que no proxecto que vostedes presentaron non se inclúen os vestiarios, pero sí a erva sintética. Por lo tanto, hai unha autorización de costas desde o ano 2016 para poder actuar sobre ese campo. Non veñan a decir agora que fai falta desafectación cando aquí o que di é que las obras a llevar deben ajustarse a las descritas en el proyecto presentado en las oficinas deste servicio provincial, que é o que presentaron vostedes, proxecto básico de campo de fútbol de erva sintética. Presentan un proxecto e o aceptan. Non hai ningún problema para actuar sobre ese campo. Non veñan a vostedes agora aquí a enfangar o tema con que si se necesita desafectación, que evidentemente que é o que debemos buscar, e que se vostedes traen aquí unha moción instando a axilización do procedimento de desafectación, contarán con noso apoio. Como non vamos a contar con noso apoio? Contarán con noso apoio. Se vostedes traen esa moción aquí, non se preocupen que nós vamos a apoiala. Pero neste momento, para arranxar os vestiarios, non fai falta a desafectación do campo. E entón, estar vostedes buscando culpables no pasado, dicir, o pasado xa está. Xa houbo unhas eleccións, xa vostedes sacaron uns concelleiros, o Partido Socialista sacou outros, e agora lles compete a vostedes demostrar que son los máis mejores del mundo. Eso é o que lles compete a vostedes, non estar botando tinta de calamar, Que eso se lles dá moi ben, eso de buscar enemigos exteriores se lles dá fantásticamente. Ahora, intentar chegar a acordos se lles dá moi mal, pero que isto xa é sangrante. Porque eu non sei con quen falou vostede, si falou, pero os que se sentaron comigo a dar unha rolda de prensa foron dous entrenadores do Verdugo, ou Verduxo, non sei moi ben. Dous entrenadores. Os que sacaron fotografías que están na prensa de como están os vestuarios foron eles, non fun eu, foron eles os que trouxeron as fotografías. E os que presentaron un proxecto foron vostedes. Vostedes presentaron este proxecto. Como di que non está presentado? Xaneiro de 2016 e aprobado en marzo de 2016 por o Servicio de Costas. Esa é a realidad. Por lo tanto, si vostedes se olvidan de poñer os vestuarios, recoñezan e arreglamos o asunto e aquí paz e despois gloria. Pero non, señor. Vostedes só buscan a rentabilidade política. Vostedes só buscan erosionar al rival. Vostedes só buscan a ver como consiguen máis votos. E así é moi complicado. Así é moi complicado, señor González. É moi complicado incluso gobernar, porque non se pode gobernar a golpe de ocurrencia. Hai que gobernar dende un proxecto político, desde un programa, desde unha xestión, desde unha forma, desde unha folla de ruta. E vostedes non a teñen. Ese é o problema, que vostedes non a teñen, non só neste asunto, sino en moitos outros asuntos. Non a teñen. E cada día que pasa, cada mes que pasa, vaise descubrindo máis. E é un problema enorme para Pontevedra esa situación. Nós insistimos en que é necesario actuar canto antes sobre os vestiarios, que non vale con facer pequenos arranxos de mantemento, que hai que ir máis alá e que se o Servicio de Costas permite as actuacións, por que non facelas? Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señora Beigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Señor González Carballo, le emplazo a que ahora mismo, perdón, le pida permiso para poder intervenir y actuar en los 13 mundistas vestuarios del campo de fútbol de Ponte Sampaio a la jefa territorial de Costas. Ahora mismo. Mire, no sabe el consuelo tan grande que me da cuando usted dice que llegaron a acuerdo con el Club Unión Ponte Sampaio y la Escuela de Fútbol para decentar, como dixo textualmente, facer certos arranxos e o mantenimento puntual das instalacións. Porque non me quero imaginar como podían estar antes. La única verdad que ha dicho el señor González Fernández, perdón, el señor Fernández, hoy es que el campo está altamente deteriorado y las condiciones son muy precarias. Me da la impresión de que a usted, señor González, le preocupa más que hayan ido allí tres concejales del Partido Popular, se hayan reunido con los vecinos, con los clubes deportivos y con la jefa territorial de Costas, que ha hecho un esfuerzo por explicarnos cuál es la voluntad de esta entidad por dar solución, a que fuéramos a arreglar los problemas de los vecinos de Ponte Sampaio, que están francamente marginados. Usted a día de hoy no le ha pedido permiso a la jefa, a la jefa territorial de Costas, de la necesidad de arreglar los vestuarios y el campo. Y le repito, le emplazo a que lo haga, porque le garantizo que no le denegarán el permiso y, si así fuera, me lo puede usted trasladar en el próximo pleno. En cualquier caso, menos mal que ahora se dan cuenta de que la ubicación actual del campo es la idónea, y lo malo es que han tenido que pasar 4 años donde los perjudicados son los vecinos de Ponte Sampaio. Y decir que los vecinos de Ponte Sampaio son tan vecinos de Pontevedra como los vecinos de Benito Corval o de la Plaza de España. Menos saberes y más haceres, señor González. Nada más. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Beigón. Grazas por esa resposta breve. E pasamos ao señor González Carballo, que ten a palabra. Moitas gracias. En todo caso, agradecerlle ao representante do Partido Socialista que recoñecera explícitamente que non se reuniu con ningunha das directivas nin con ningún membro das directivas, que o acaba de dicir, e en todo caso, home, proxecto político teñen vostedes, no es no e xa está. É dicir, ese é o seu proxecto político. Está moi ben, pero bueno. E con relación ao representante do Partido Popular, non minta, non minta, Porque non se reuniron coas directivas nin do Verduxo, nin de o Club de Fútbol Unión San Paio. Estuvo con vostedes cando estuveron ali los tres señores que está aquí na foto, eu non me dedico a ir por aí a ver a súa axenda, non? Ni moito menos. Estaba o presidente e con ustedes, que foi efectivamente o que lles foi a abrir, que pediron. É dicir, o que me dixeron da directiva, non chamaron os do PP para que lle abramos o campo. O sea, esta é a información que teño do asunto, que hasta me comentaron eso. Por tanto, a día de onte, que ainda falei con eles, non mantiveran reunión coas directivas. Entón, non minta, non? E, en todo caso, a min me encanta esas dosis de despotismo ilustrado. Non o piden os clubs de fútbol, pero nosotros sí queremos que se haga. Así me gusta, como Dios manda. Moitas gracias. Señor González, yo no tengo por costumbre, no es uno de mis defectos mentir. Tendré otros, pero no. No, é verdad, perdón, pensei que era o autor da moción, perdón, señora Beigón, o sinto. Señor Fernández González, ten un turno de peche. Estaba confundíndome eu. Para pechar o asunto é que a verdade a diga Gamenón o seu porquero. É dicir, se reúna un con as directivas ou non se reúna, os vestiarios están mal. Se reúna ou non se reúna, vostedes presentaron unha solicitude para facer un campo de erva sintética en xaneiro do 16. Se reúna ou non se reúna, vostedes teñen a autorización para facer o campo de erva sintética desde o 15 de marzo de 2016, con salida o 16 de marzo. Esa é a realidade. Se reúna vostede ou non se reúna coas directivas. A realidade é esa. E a realidade é que neste proxecto non están contemplados os vestiarios. E vostedes, dende marzo de 2016, non fixeron nada. Eso pode vostede reunirse con quen queira, pero a realidade é terca. E esta é a realidade, nada máis. Moitas gracias. Grazas, señor Agustín Fernández. Sometemos entón o asunto á votación. Votos en contra da proposición do Partido Socialista, 11. Abstencións, ningunha. Votos a favor, 13. Apróbase por maioría da corporación.